En mes e medio, os xubilados de Vilanova poderán gozar dunhas novas instalacións. Avanzan a bo ritmo os traballos de reforma do antigo club de xubilados, que contará cun local máis amplo e con espazos diferenciados. Se comprou un local anexo que había, de 60 metros cuadrados, que era una esquina que además nos estorbaba mucho para hacer las cosas, porque ya no eran los metros que tenía, sino que no nos dejaba organizar esto como queríamos. Cumplía su función, pero era con su cafetería, su partida de cartas, que va a seguir teniendo, como es lógico, pero va a tener locales, aulas, espacios para hacer outras actividades. A intención do goberno local é sacar o maior partido destas novas instalacións. De feito, agardan que o proxecto permita conciliar diferentes xeracións do concello, convertendo nun centro interxeracional. Que las palilleiras quieren unas horas y las palilleiras son gente también, no tienen que ser todos mayores, porque ser local social va para todos. Que quieren leer el periódico sin tener que estar metido en esto, que por supuesto van a tener wifi, internet para leer online, tal, que quieren cualquier otra actividad que se les ocurra, que lleva a la conciliación de distintas edades y que sea todo eso, se va a hacer aquí. A reforma foi posible grazas a un investimento de máis de 200.000 euros do Consorcio Galego de Servizos de Benestar da Xunta de Galicia. Segundo o xerente, as actividades que acollerán estas instalacións axudarán a previr a dependencia. Non pensado xa nos centros propiamente asistenciais, que están pensados xa para persoas dependentes, como son centros de día ou residencia, sino centros precisamente de prevención da dependencia, é dicir, persoas que están maiores, pero que todavía non están nun grado de dependencia, ¿verdad?, que todavía poden participar e que, desenvolvendo estas actividades, se vai previr e retrasar esa situación de dependencia. Unha vez rematado, o Concello encargarase da súa xestión.